sabemos se o carniceiro máis viral dos últimos tempos, Manuel Rodríguez, é máis de botelo, de chourizo, de androia. Tes preferencias nestas cousas, Manuel? Chourizo fresco, criollo para barbacoa. Ese está, arranxado. Vexo que estás afiando xa o coitelo porque antes comentábamolo e parece que xa nos imos poñer mans á obra. Vasnos aprender a dar unha lección sobre cales son as distintas partes desta peza que tes aquí e para que serviría cada unha. Atento, David Muñoz, toma nota, amigo. Eso. Que non xa xe que volver a repetir as cousas. Eso que isto estamos falando de Tenreira, verdad? Efectivamente. Que zona sería isto? Vale, pois isto é a zona do Mao, do Ombreiro. Aquí vai a paletilla pejada, que é como unha raqueta. O sea, se eu fora a Tenreira, sería a parte esta de aquí. Exactamente. É a mauciña que chaman, esta parte de aquí, para que entendamos. Eu quedaba mellor para ejemplificar o porco, pero bueno, para Tenreira vale igual. Creo que tiñamos a man. Vale, como que teñen os cuadrúpedos e que son todos a mesma fisionomía. Vale, as pezas non, para saber os nomes, vale. Pero que pasa? Que o porco utiliza esa paleta inteira co coiro, co hueso. Vale. E aquí deshuesamos todo. Vale. Isto é a tapa. Isto é a tapa famosa que falábamos. A tapa. E para que se usan as tapas? Generalmente para as empanadas sale buenísima. Se queres unha boa empanada, mandas isto. Pregunta de exame, porque aquí hai dúas Galicias. Para empanada, este tipo de carne, ben picadiña, ben moída ou en cachiños que se atopen? Así Cacho que coitelo. A coitelo. A coitelo, sempre. Unha empanada picada, a máquina non queda igual. Vale. Esa Raquel xa non che gusta, xa che dixo eu. máis de, sí, a mí, Raquel gusta o gustame que cacho estedes pequeno. migadiños, sí. Pero hai que notar un bocado, senón despois... Sí, non, eu... Despois veñen as cousas de colon, é cousa complicada. Mira, vale. Entonces, seguimos. Ahora vamos co cacho que le mola ao David Muñoz. A ver. Non te enfades. Isto é a famosa llana. Pasar, guisar, estofar, cocer, isto vai con que queiras. Para cocer é un pouco delito. Pero bueno, valer vale. Aquí ven o negocio. Trouxen un coche de entrecosto para diferencialo. Vale. Eu penso que así... A simple vista xa se ve bastante diferencia, Pero ainda ¿no? se pode ver millor. Vale. Entón... O gustiño que dá a ver cortalos, verdad? Ben que corta. Isto nada. Con esa precisión. Entón... Mira, pono así, cara Onde adiante. está? Eso, Aí. aí está perfecto. Esta era o cacho do tendón do vídeo e esta pieza jamás en la vida va a llevar. Claro, isto non o movas ahora, Manuel, pono para diante. Claro, isto foi o que che deu a ti a entender que non estaba falando de entrecosto, verdad? Ao ver eso, Efectivamente. porque o entrecosto, que esta parte non ten nada polo medio, é unha carne magra totalmente. Exactamente, limpia. Aparte, hubo moito debate nos comentarios de que o entrecosto propiamente dito entre a sexta e 13ª costela. Que pasa? Guau, que precisión. Que pasa? Claro, eso é moi bonito, pero que pesa máis esos huesos co deste. Entón, se entre huesos o lomillo e o lomo baixo, sale millor que se faz... Claro, porque aquí xa estamos tamén a falar do prezo, non? É dicir, non só se trata de se é o tipo de carne que estás a vender, senón de se hai un prezo distinto se se trata dunha peza ou de outra, porque que é máis económico? A llana. Estáse vendendo a prezo de entrecosto. Por aí veñen moitas das críticas, non? Parece. Moitas das críticas, sí. Bueno, ali vendese todo a prezo de moito costo. Madrid, sí, xusto. Sí, entre costo e costo. Sí. É unha peza que pode valer uns 5 ou 6 euros menos, que en kilo é carto. Sí. É carto. En boca tamén se nota a diferencia? Para hamburguesas, no, ao revés. Para hamburguesas esa é mellor que esta. Porque isto di seco, onde está a grasa? Sí, pero é bastante magra. Está máis infiltrada de grasa, non ten máis sabor. Debería ter algo máis de grasa. Máis grasa, algo máis de sustancia sempre leva. Vale. E, xa por rematar, temos aquí o centro da mao. O centro da mao vale para todo. O sea, é o Messi da carne. Vale para bisté, vale para cocer, para guisar. Para cocer non, para cocer queda duro. Entón, isto carniceiro tradicional o que fai é empezar por aquí. Vale. Hasta aquí chegamos, non? Que pasa? Que se nos fijamos, a veta ven así. Sí. Entón, se o cortamos deste lado, queda moito máis blandiño porque a veta vai cortada. Anda. Claro, da outra sería como esa carne que se di que é máis dura, máis nerviosa. Entón, O sea, unha mesma peza, dependendo do corte, pode saírnos máis terra, máis dura. Sí, así apreciase moito mellor. Vai a veta, ves? Cortada así ao largo, e de outra forma, pois, abre. Esas puntiñas marcan a diferencia. Esa é a diferencia que marcan, por exemplo, moito da carne argentina, da galega, o bife e tal, é polo corte. Moitas veces é a picaña. A picaña é unha peza que aquí tradicionalmente era relativamente dura, porque se seguías o corte tradicional da peza, a fibra iba mal cortada. Sin embargo, viñeron os brasileiros e dixeron, hostia, se cortado tal é bárbaro. É tenrísima esa peza, ademais. O sea, que a idea é cortala a contraveta para que se desfaga máis e quede máis É unha blanda. peza como a tapilla, que era aquí a picaña, que era dura. Mira, temos aí
Está perfectamente explicado neste grafismo todas esas partes que nos comentaban, que penso que é un Estás de mapa acordo con esto, espectacular, Manuel, unha o- chuleta Sí. para levar. Sí. Podemos estar de acuerdo. Todo ben? Onde pon ali cadeira, Sí. ves onde pon contra. Sí. Vale, pois a famosísima picaña, a contra, remata nunha punta. Va. E esa punta acóplase na cadeira. Que pasa? Que se vende por cadeira, vai ben vendida. Claro. Entón, aquí en Galicia nunca se usou, pero chegaron os brasileiros e dixeron, hostia, o cortádelo aí... Claro, e xa queda... Con bo criterio, dende logo. E entre todas as partes, xa sei que cada unha é para o que é, pero se tes que elixir a túa favorita, Eu? cal sería? Depende, que eso Venga, é... que Papá, mamá. Papá, claro. mamá. Depende como teña o día, depende o que queres Depende comer. se hai brasa, se é plancha, se é cocido, se é guisado. É que che guste comer. Se che guste comer, non hai peza consumidor. mala. A verdade que o Claro. aspecto é estupendo. Unha dúbida que sempre teño eu, que víamos antes afiando o coitelo, isto chámase... Unha chaira ou Unha aceiro. chaira, vale. Despois nunca limpades, nunca lle quedan rebarbas, ni nada, non se limpa... Isto non é un afilador, isto asienta el filo. Isto o que fai, ti cando cortas, o filo vai perdendo ca grasa, cos golpes, Sí. co tacto, vai perdendo afiado. Vaise non desbastando, pero vai perdendo fío. Entón isto que fai é recuperar o fío. Ojo, se o coitelo está ciego, eso non é un milagro, non hace. Non, Claro. non vai a cortar. A ver, hai que afiar. Hai que afilalo, e unha vez afilado, darlle un golpe para que asiente o filo do coitelo. O sea que non xera residuo e por eso non hai que Nada, limpar o por eso coitelo non se despois. limpa. Ah, vale. Mira. Seguimos a carnicería, o mellor é deixarse aconsellar sempre polo carniceiro de confianza. Eu que destas cousas son neófita total. Por exemplo, cando quero guisar algo, sempre me acaba quedando a carne un chisco seca. Da igual que o deixe máis tempo, que o deixe menos tempo, a lume máis lento. Que peciña me recomendas e como ten que ir cortadiña para que me quede saborosa? Baixo o meu punto de vista, Sí. jarrete. Vale. Pezas con tendón, pezas como a llana, vai perfecto, porque ese tendón que ti a mellor a simple vista... Bota para atrás un pouco, non? Eu vexo eso e se digo, non, este mellor non. Non poñer da mala, non? Claro, vexo leva, iso. leva grasa, leva tendón, Claro. pero ese tendón, se lle dedicas o tempo que precisa, é o que fai que quede melosa, que quede jugosa, que se desfaga. Claro, porque os tendóns son os que te leces despois para facer as gelatinas e todo nesas cocinas máis elaboradas, Cando non? che din, tens que comer con colágeno. Aí está, Aí non? está. Aí está o colágeno, non hai que tomar E non é pastilleros. das pezas máis caras, polo que nos contas. Bueno, hoxe en día a ternera, a verdad, que está un pouco alcista. Todo está para arriba, non? Está para arriba, pero bueno, dentro do que é a peza da ternera é máis barato cos bistés, é máis barato que as chuletas, é máis é un término medio. É un término medio. Está para min calidad-precio do mellor. E iso que había dos bistés que eu sempre vi que os mazaban na casa, Esos son os duros. eso é porque o corte está... Nada, eso porque son duros. E non hai maneira de salvarlo, nin con no. corte, nin con nada. Iba a che dicir, ti sabes o que le puñe contra, que che dicen que Sí. sería, vale, pois pues son duros como a pedras. Vale, o sea que... Outro día fixo un vídeo comentando isto das fibras, e puxen que se o cortabas a contraveta era algo máis blando, a ver, milagro non faz. Claro, vale. Sí, claro. Pero decía yo xente, un moalliño, un perejil, un aceite, un adobo, darlle tempo, un cariño, e decían, ainda así quedan duros como a pedras. Xa sei que son duros. Non hai donde vale, rascar. Entón, é recomendable ter un mazo deses na casa. Eu recordo Sí. a miña nai dándolle aí con ganas, Ese como zona do- técnica antiestrés. Sí, a zona do pico, ademais do mazo do madeira, que Sí, tiña como eses sí, sí, picos... sí. O pico ideal. Sí, o no? pico Porque é... o que les fai a fibra, Claro, entendo, claro. vale. Mira, aí vemos a Manuel en acción. Bueno, a verdade é que a través de redes sociais estás conseguindo pois un fito que a chegar ata a Praza de Abastos, que é onde ti estás, ademais nun negocio histórico que colleche hai pouquiño, a moita xente nova, non? Que non son clientela habitual deste tipo de locais. A min parece precioso poder traballar nun sitio onde veñen as abuelas de sempre. E conseguir que un neto veña e se che poñe nervioso e diga hola, buenas, mi madre me mandou por media pechuga de pollo. E digas tú, joder, fago chavistés, que era lanteira, la llamo. Para mí é moi bonito conseguir cos vídeos que xente que na vida iba a entrar nunha carnicería veña, pregunte, que merque ou que non merque, ou que se informe simplemente. Ou que sepan pedir gracias a través Claro, destes vídeos, non? porque compren ou non compren, o importante é preguntar. Porque se todos vamos ao internet, o internet é comodísimo. Sí, Tú xa. chegas ali e pides, carretera. Pero ese trato, ese aconsellarse, ese... Pero ti és novo, Manuel, como se che deu a ti por isto da carnicería, carnicería clásica, vexo que traballas ese o persoal, non? Porque, mira, eu estudei cociña. Sí. Cando, bueno, traballei, estuve no Grove, estuve en Formentera, pero chegou a pandemia e tiña que vivir. Como todos.
sabía que na carnicería iba a ter un pouco esa estabilidade, sempre foi un pouco o plan B que diste, va, na vida, bueno, na vida chegou. Nunca se sabe, claro. Chegou. E, pois, empecé nun supermercado, despois estuve no Matadeiro uns meses, despois empecé nunha carnicería en Ribadavia, 2 calles máis abaixo, e surgiu esta oportunidade de traballar na miña propia carnicería e dixe, bueno, de perdidos ao río. Porque estades aí tamén investigando, non? Creando cousas novas, buscando evolucionar intentalo. Hai que hacer algo novo mantendo o tradicional, porque é tan importante falar galego como vivir nunha vila, como montar negocios nas vilas. E estábamos antes falando de peituga, de filete e demais, pero tamén te víamos aí, neste momento, con elaborados, digamos, porque parece que es o rei absoluto dos rebozados. Atención, para todos os padais, pero tamén para todos os públicos, mesmo para os intolerantes, non? Contanos. É moi importante, eu mesmo son celíaco. Sou que chegar a un sitio que che digan queres algún postre? É dicir, a tarta leva gluten. Non, pero se leva quítocho. E diste, pero como vas quitar o gluten? E dicir, non, corto o biscoito e xa está. Eu o que trato que a xente pida tranquila. Eu dou opcións sin gluten e todo. Entón, o que queira pedir sin gluten, que teña esa tranquilidade. E a maiores teño queixo sin lactosa. Oye, non suelo ter feito sin lactosa, se leva queixo, leva lactosa. Do resto poden comer de todo. Pero teño aí, chámame, oye, neno, quería unhas nuggets sin gluten. Eu escollo, o sea, sin gluten, sin lactosa. Sí. Picocho, fagocho e encantado. Porque ao final, eu cando chamo a un sitio e quero comer, tamén me gusta que se paren esos 2 minutiños e me diga... En coidar un pouco, claro. E sentir esa confianza, que moitas veces é máis importante, sentir a confianza. Claro que sí. Bueno, porque o éxito do vídeo, todo isto ve outra vez dun produto que era hamburguesa, que creo que tamén as hamburguesas son dos produtos estrela da tua carnicería, non? Sí, o secreto é sencillo. Carne, boa e pouco aliño. Non ten máis ciencia. Despois, un bo queixo, un bo pan, eso xa vai en consecuencia cada un. Está entrando unha fame con todo o que nos está contando aquí, Manuel. Nos aquí sen merenda. Qué maravilla, Canto bo produto. Un orbistés aí, para con aceitiño, cun pan. A vindeira vez que nos visites, traemos unhas brasas e mentres imos falando, imos volta e volta aquí con estas pezas. Dúas cousas, moita fame de probar as hamburguesas e a segunda é de ver os vídeos en Cherme ir a David Muñoz e dicir, payaso, non ter nin idea. Esto non é nada disso. Bueno, onde te podemos atopar? Ahora, lémbranos a todos. Temos Instagram, TikTok, YouTube, que é Carnizaría da Vila, en galego, e despois temos o Facebook que é Manuel Ribeiro. E despois ti onde estás? Porque en internet vale, pero... Na Plaza de Abastos de Ribadavia, vale. Ali no medio, na Rúa do Progreso número 18. Se queren mandar o neno a por peitugas de polo, ali na Praza de Abastos... Vai gravar un TikTok. Claro que sí. Aí, con tranquilidade, ponemos as pechugas e o que pida. O que a mí me pide o corpo é un aplauso enorme para Manuel, claro que sí. Manuel, de verdade. Que bo rollo, como se explica, desde logo. E que bo produto, que bo género. Sí, que bo produto. Parabéns por ese éxito nas redes e por poñer en valor as prazas de abastos tamén para as novas xeracións. Vémonos pronto, nada, visítanos cando queiras e estaremos ca grella preparada. Perfecto, faltaría máis. Bueno,